Vista aquí o Pedroso, o Monte Pedroso, Santiago de Compostela. A ver, podemos ver, bueno, podemos apreciar outra vez outra imaxe frontal da Catedral de Santiago, un mapa de Santiago de Compostela tamén. Vale, neste blog xa se remata con esta imaxe. Ahora vamos co blog de datos administrativos. Está sin acabar. Bueno, din que están sin acabar, pero bueno, algo poderemos ver. A ver. Empieza por abajo. Este hombre. A ver, podemos ver aquí. A ver, relacións veciñais. O pabellón da Trinidade e Rúa da Trinidade. Este departamento é a canle para chegarles ás asociacións de veciños os medios que dispón o Concello que poidan resultarlle do seu interés. Despois, a lingua galega, Pazo de Rasoi, entrada polo baixo da travesía de Rasoi, primeiro andar. O Concello de Santiago presta especial atención ao proceso de normalización lingüística a través da galeguización dos seus servizos. A ver, que máis podemos apreciar? A ver, persoal... Persoal, xestión de recursos humanos. Pazo de Rasoi, entrada polo baixo da travesía de Rasoi, primeiro andar. Neste departamento, o cidadán pode obter información sobre calquera aspecto relacionado cos seguintes temas, así como convocatorios do Concello de prazas de persoal, funcionario ou laboral e das súas bases, contido de oferta pública de emprego deste municipio, datas de publicación e prazos de presentación de instancias para a cobertura das prazas.